En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cualificou a Anada 2025 como moi boa. Así o anunciou o presidente do Consello Regulador, Isidoro Serantes, na tradicional comida que esta denominación de orixe celebra cada ano cos medios en Madrid. Esta decisión foi acordada o pasado 19 de xuño, sendo un dos puntos de traballo da última reunión dos vocais do Pleno do Consello Regulador. O informe técnico redactado polo órgano de control e certificación do Consello Regulador explica que ata o 31 de maio de 2025 o viño verificado da Anada 2025 desta denominación de orixe superaba os 14 millóns de litros, o que supón case un 7% máis de viño que no mesmo período da colleita pasada. Ademais, o documento inclúe os resultados comparados da análise sensorial e físico-químico do proceso de certificación de 623 mostras pertencentes a 127 adegas. Trátase dun proceso acreditado por ENAC para verificar a aptitude dos viños antes de sair ao mercado. Para iso, o órgano de control e certificación ampárase no traballo dun panel de expertos integrado por 30 profesionais. Así, cada un dos depósitos das 167 adegas son verificados na súa aptitude físico-química e organoléptica en cata cega antes da súa posta no mercado. Esta acción garante aos consumidores o cumprimento do prego de condicións dos viños de etiquetaxes baixo o amparo da denominación de orixe Rías Baixas. Segundo o informe técnico, a colleita 2025 da de Rías Baixas pode definirse como unha nada histórica en canto ao volume e dada a perfecta maduración do froito, grazas ao equilibrio térmico do pasado verán, augúranse uns viños brancos coa acidez característica da zona, pero cunha carga froiteira moi expresiva e un perfil aromático limpo. O informe non só compara datos e puntuacións con edicións anteriores, senón que tamén ten en conta a valoración dos expertos nos diferentes concursos de viños nacionais e internacionais, así como os comentarios recollidos en guías especializadas e publicacións. O documento técnico explica tamén que 2025 foi un ano caracterizado por un inverno e unha primavera moi cálidos e húmidos, cun verán estable. O ciclo vexetativo iniciouse pronto, cunha brotación boa e irregular do 90% e un índice de fertilidade de 2,3 acios por xema brotada. A floración produciuse no mes de
maio e foi moi rápida, grazas ás condicións meteorolóxicas favorables, o mesmo que no mes de xuño o Callado. Pola contra, a situación a principios de verán, con alta humidade e temperaturas mínimas elevadas, fixeron crecer a vexetación rapidamente, obrigando a realizar labores de poda e aclareos para mellorar a ventilación do froito. A vendima comezou a primeiros de setembro cun estado hixiénico e de maduración da uva óptimos. A uva entrou nas adegas nun perfecto estado de hixiene e sanitario e cunha boa calidade. En total recolléronse 47,5 millóns de kilos de uva nunha vendima que, din dende Rías Baixas, se pode cualificar como tranquila e ordenada. O Rosal xa quenta motores para celebrar unha das citas máis representativas do verán no Baixo Miño. Do 17 ao 19 de xullo, a Praza do Calvario acollerá a 34ª Feira do Viño do Rosal, unha edición que reforza a súa identidade como escaparate dos viños da subzona do Rosal da denominación de orixe Rías Baixas e que continúa medrando cunha programación pensada para chegar ao territorio a veciñanza e visitantes. A presentación oficial da feira reuniu ao Concello do Rosal, a Asociación de Cavaqueiros do Viño do Rosal e as 11 adegas participantes nesta edición, que compartirán protagonismo nun evento consolidado como unha das principais celebracións vitivinícolas de Galicia. A principal novidade deste ano será o Túnel do Viño, unha experiencia inmersiva que permitirá descubrir a riqueza e personalidade dos viños do Rosal da man dun sumiller. Esta actividade substitúe a tradicional cata profesional do venres e amplía a experiencia ao longo das 3 xornadas da feira, ofrecendo ao público unha proposta máis accesible e participativa. O Museo do Cavaqueiro será o escenario desta nova iniciativa, permitindo que a degustación dos viños se combine coa descuberta dun dos oficios tradicionais que mellor representan a identidade do municipio. Unha maneira de unir patrimonio, cultura e produto local nun mesmo espazo. A aposta por chegar ao coñecemento do viño ao público completarase coa participación do pregoeiro desta edición, Antonio Candelas, bioquímico e enólogo de formación, xornalista e divulgador especializado na cultura vitivinícola. Cunha traxectoria de máis de 2 décadas ligada ao sector e tras dirixir durante 10 anos a revista Mi Vino, na actualidade asesora adegas, denominacións de orixe e institucións en estrategia, comunicación e divulgación da cultura do viño. Durante 3 días, o Rosal volverá a converterse no mellor escaparate para descubrir a excelencia dos seus viños, a riqueza do seu patrimonio, a súa gastronomía e o dinamismo dun municipio que fai da Feira do Viño unha celebración aberta, participativa e profundamente vencellada ao territorio. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad,
desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. O Foro do Albariño da Adega Terra da Sorei naceu no 2008 e dende o 2019 é tamén un curso de verán da Universidade de Santiago. Nesta 14ª edición, a iniciativa centrouse en dúas áreas: o enoturismo como ferramenta para reforzar a competitividade e a importancia das adegas como motores de dinamización dun territorio en simbiose co contorna. No hay ninguna región del mundo que haga vinos de calidad que no tenga ligado un paisaje de calidad, o sea que a partir de ahí nace todo, ¿no? El hecho de que el vino es un producto elaborado que podemos dar un valor añadido extra, que quizás otros productos no tienen esta suerte, pero a la vez es una responsabilidad, ¿no? Y hay que proteger el paisaje porque da valor a las botellas que después acabamos vendiendo. Cataluña volveu ter neste foro un peso destacado, un espello no que as zonas productoras de Galicia se pode mirar no camiño cara á sostibilidade e a armonía entre sector, medio ambiente e territorio. Caso dunha adega do Penedés que aposta polos cultivos biodinámicos. Es este paso más después del ecológico, que significa pues trabajar con plantas que curan plantas, buscar una filosofía que desarrolló Rudolf Steiner en 1924 y que trata de buscar principios activos de algunas plantas medicinales para dar vida al suelo, dar vida a la planta para que después esta uva tenga vitalidad. Unha aposta pola sostibilidade que non se entende sen a investigación e a innovación. La investigación es, yo creo que básica para ir aprendiendo, mejorando y conociendo pues prácticas tanto de cultivo en viticultura como en enología. Entonces, si quieres mejorar, si quieres aprender y si quieres cada vez hacerlo mejor, tienes que dedicar una parte dentro de tus posibilidades a investigar y a mejorar, ¿no? Nesa liña no foro tamén se abordaron investigacións galegas que poden revolucionar o sector. Unha delas, o aproveitamento dos subproductos das adegas para usos noutras industrias, baseándose na economía circular. A día de hoxe hai novas aplicacións como poden ser o desenvolvemento de fármacos ou o desenvolvemento de produtos cosméticos, incluso complementos alimentarios, que poderían axudar ás adegas a sacar novas vías de diversificación dos seus ingresos e a vez reducir o impacto medioambiental que están tendo pois coa xeración de subprodutos e residuos. Ademais, Zona Franca de Vigo está implicada no foro por terceiro ano consecutivo. Un sector que necesita la colaboración público-privada y aquí hacíamos un ofrecimiento de organizar pues una edición especial de vino exterior que ayude, ¿no? En momentos como en el que estamos, una geopolítica compleja, con conflictos internacionales, con los aranceles de Trump. Os rexedores de Cambados e Meis aproveitan para destacar a importancia da formación e innovación no sector. A iniciativa que ten que ver coa investigación, co desenvolvemento e coa formación no ámbito do viño non temos que circunscribilo a unha empresa privada únicamente, sino que afecta a toda a comarca. O sector vitivinícola é un motor económico moi importante dos nosos veciños e veciñas. Aquí están implantadas, ademais desta adega, outras grandes adegas que moven ese sector e agradecemos a implicación e a aportación para que se siga investigando e así podemos seguir avanzando. O foro arrancou este xoves, incluindo tamén distintas catas comentadas. Clausurouse na tarde deste venres coa entrega de diplomas ao alumnado da 6ª edición do curso de verán da Universidade de Santiago. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Adegas Martín Kodak superou con éxito a recertificación do selo Sustainable Wineries for Climate Protection, o estándar de sustentabilidade de referencia para o sector vitivinícola desenvolvido pola Federación Española do Viño co apoio técnico de AENOR. Este novo fito supón non só a renovación do certificado, senón tamén unha mellora significativa na puntuación obtida respecto á avaliación anterior, o que evidencia o avance continuo da adega na integración de prácticas sostibles en toda
todas as súas áreas de actividade. Trátase dun certificado específico para adegas que permite avaliar de forma rigorosa, medible e verificable o desempeño e sustentabilidade incorporando criterios medioambientais, sociais, económicos e de gobernanza, en liña cos obxectivos de desenvolvemento sostible. O seu carácter integral e o seu sistema de auditorías externas convérteno nunha ferramenta clave para garantir a transparencia e a mellora continua do sector. Este logro cobra especial relevancia nun contexto no que consumidores, mercados e regulacións exixen cada vez maiores garantías en materia de sustentabilidade, posicionando a adega como un referente dentro do sector. Tras un exixente proceso de avaliación, a organización quixo destacar o esforzo colectivo realizado. A certificación baseada nun modelo de mellora continua e verificación periódica impulsa as adegas a establecer plans específicos en cada área de sustentabilidade, o que permite avanzar de forma estruturada e medible cara a un modelo cada vez máis responsable. Con esta recertificación, Adegas Martín Codax reafirma o seu compromiso cun crecemento sostible, aliñado coa súa orixe cooperativa e cos valores que guiaron a súa evolución. O respecto pola terra, a aposta pola innovación e a vocación de xerar impacto positivo na súa contorna. Do venres 10 ao domingo 12, os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo estarán de celebración. A Alameda de Marín acolle a quinta edición da súa festa. Queremos seguir impulsando por quinto ano esta festa, que é un sector moi importante para o rural, para o Morrazo, para poder facer desta, da gastronomía e do sector vitivinícola un impulso grande nesta comarca. A cita volve ser parte do tiro de saída das festas do Carme. Este ano participarán 3 adegas: Adega de Ardán de Marín, Os Areiros de Vilaboa e Reboraina de Redondela, todas elas pertencentes á asociación desta IXP. O apoio dentro do Concello de Marín ás 3 bodegas, coa ilusión de que nos próximos anos sigan incluíndose máis bodegas a esta festa e poida consolidarse como un referente dentro da programación das festas do Carmen de Marín. Moi interesante que todos colaboremos, que todos fagamos un pouquiño de mundo, esa ventana ao exterior de que sea a IXP Ribeiras do Morrazo. Quero agradecer ao Concello esta quinta edición da Festa do Viño Ribeiras do Morrazo, porque, no principio eu sempre digo o mismo, esta festa iba a rotar, espero que rote por outros concellos e que non se ubique sempre na mesma zona, porque temos que darlle paso a todos os municipios e a todos os concellos. A oferta vitivinícola estará acompañada de propostas gastronómicas. Na Alameda instalarase tamén un stand para ofrecer tapas de polvo en distintas elaboracións. Vamos a poñer a gastronomía nesta edición para que a xente poda disfrutar dun bo pulpo, porque a xente realmente, cando escoita viño e polvo, o único que se lle pode vir á cabeza é Rías Baixas. A feira estará aberta o venres de 8 da tarde a 12 da noite e o sábado e domingo de 12 a 3 do mediodía e de 8 a 12 da noite. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación,
seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.